Bueno, hoxe falaremos da Terra. Para empezar, este día significa moito para min, xa que conmemoramos reciclar, reducir e reutilizar todo. Por exemplo, o simple feito de nun cumpleanos coller unhas cucharas de plástico. Poderíamos facer outra cousa, ou coller ir a un sitio e coller uns platos de plástico reutilizables que son de moitos usos e collemos vajilla. Porque, por exemplo, para ir comer ao monte válenos, para un cumpleanos, para ir comer á playa, para todo. O simple feito de, pois, por exemplo, ao colexio, á escola, levar unha botella de plástico. Estamos collendo cada día unha botella de plástico e estámola tirando. Non é máis fácil coller un termo que che aguanta agua e botaslle agua dunha botella? Home, para min é máis fácil, a min gustame máis levar un termo porque me aguanta máis. Vale, e bueno, despois, pois, a nosa contorna. A nosa contorna, pois, ainda fun outro día polo monte cunhas amigas e estaba todo cheo de cristais, de basura, as pedras estaban con grafitis, os árboles tamén, cunha navalla puxeran nun árbol Pedro, un nombre deses calquera, etc. Creo que xa vai sendo hora de despedirnos. Un forte bico. Chao!